Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Bueno, domingo 7 de xaneiro está comigo Ana. Como se portaron os reis, Ana? Pois bastante ben. Bastante ben? Bueno, sí. Pois alegro-me moito. Para empezar o noso programa do ano, aquí en Sempre en Galicia, vamos a falar de medicina. Que lles parece? Porque vai estar con nós nada máis e nada menos que un verdadeiro cerebro nesa materia. Chámase Anxo Carracedo, catedrático de Medicina Legal, experto internacional en genética, membro da Real Academia das Ciencias e medalla de ouro de Galicia. Eso será na nosa entrevista. Agora empezamos con música. Todos sabemos que foron moitas as mulleres galegas que non tiveron escola. Sin embargo, aprenderon moito da vida e foron extraordinariamente educadas, sin recibir educación formal algunha. O mundo foi o seu maestro. Tal vez por esa escola que non tuveron, eran o que máis valoraban, empeñándose en que non lle faltase aos seus fillos nada. Hubo unha cousa en que sí, en que se equivocaron. Pero non foi culpa delas, porque elas falaban galego como súas nais, como seus pais, e a nai e o pai de súas nais. Sin embargo, parecíalle que os seus fillos tiñan que falar en castelán porque era o idioma que abría portas, facilitaba chegar máis lonxe e evitaban o desprecio con que se enfrentaban os que falaban o galego. Esa foi a sorte de moitos, xa que, ao cabo, o noso idioma materno foi sempre un galego. Claro, non era un galego pulido, pero era o que elas mamaron. Na xuventude, xa homes cultos, os seus fillos, estos discutíanlle a nai ese empeño en falarlles en castelán, ou no que elas creían ser castelán, porque tamén falaba o grego, o médico, o farmacéutico e ata o alcalde pedáneo. Insistían en que só falamos galegos que somos da aldea de andar cas vacas e de sachar a terra.
Un pouco distinto eran os pais. Non tiñan problema en falarlle aos fillos en galego. Pero, por aquel entonces, non había unha formación en galego, nin na escola, nin na universidade. Pero hoxe as cousas melloraron, xa que agora impártense en galego unha de cada 4 aulas na Universidade de Santiago. Pero non abonda. Conteille todo isto porque acaba de publicarse un informe da Real Academia Galega titulado Lingua e Xénero en Galicia, Estado da Cuestión, cuyos autores son destacados profesores con longa experiencia no tema. Ali, púxose de manifesto que as mulleres usan menos o galego que os homes. A diferencia non é moi grande, pero é evidente en todo caso, xa que as mulleres transmiten aos seus fillos unha fala con menos contido galego que os homes, porque elas aínda coidan equivocadamente que o castelán é unha lingua con máis prestixio. Seguían a costume das antiguas nais, que acababan falando cos seus fillos un fermoso galego que para elas creían un culto castelán. Por sorte, amigos, as nosas mais xamais se equivocan. Que as engañaban era precisamente a curia, o médico, as autoridades e os da capital que chegaban ás aldeas nos días de festa presumindo dun idioma que entre os nosos paisanos quedaba tan bonito como un carabel no ojal dunha chaqueta vella. Miña naiciña, non hai outra como a miña, que non comía o pan por yo dar a súa filla, por yo dar a súa filla. La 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 la, la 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 la, la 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 lela. Miña naiciña, que linda nai teño eu, vende o seu coletiño para me mercar o meu, para me mercar o meu. Ah, la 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 la, ah, la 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 la, la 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 lela. Miña nai é unha rosa e eu son filla da roseira, como me irá apartaré da rosiña que tanto cheira, como me irá apartaré da rosiña que tanto cheira. Ay, a la la, ay, a la la, ay, a la la, ay, a la la la, ay, a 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 la la. Miña nai cando se deita sempre me repito o mesmo, que non quere que me case, que ten home me goberno, que non quere que me case, que ten home me goberno. Ay, a la la, ay, a la la, ay, a la la, ay, a la la la, ay, a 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 la la. Veña, velliña. Miña nai quéreme moito, como a miña nai ningunha, pois a pobriña non come por me deixar boa fortuna. Ea, ea, ea. Miña naiciña querida, vas deixame quedar, non ves que sin ti coa filla non se pode controlar. Ea, ea, ea. Ay, la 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 la, ay, la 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 la, ay, la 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 la, ay, la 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 la, ay, la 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 la, ay, la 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 la, ea, ea, ea. Bueno, despois da forza das tanxoeiras...
El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561, esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, temos a alta honra de estar en contacto co Dr. Anxo Carracedo Álvarez, catedrático de Medicina Legal, experto internacional en xenética, membro da Real Academia Galega das Ciencias, medalla de ouro de Galicia. Del tense dito que é o mago mundial do ADN, profeta entonces da nosa terra. É difícil, é complicado entrevistar a un médico e científico da súa altura. Menos mal que teño ao meu lado a miña beira unha médica para botarme unha man para axudarme. Doutor Carracedo, moi bons días desde Montevideo e gracias por recibirnos. Hola, bons días, un placer enorme estar con vos. Doutor, que papel xoga a genética humana nas enfermedades? Pois mira, nosos somos sempre xenes e somos ambiente. Temos sempre unha predisposición para as enfermedades, o mesmo temos mutacións que nos poden producir unha enfermedade, e tamén somos ambiente, o ambiente tamén influe. Na enfermedade en total somos 50% xenes, 50% ambiente. Nas algunhas enfermedades como o cancro somos máis ambiente. Por exemplo, no cancro de mama somos máis ou menos 25% é a predisposición individual, e 75% é o que comemos, é a obesidade, é o ambiente. Pero, por exemplo, na esquizofrenia ou nas enfermedades psiquiátricas somos moito máis xenes que ambiente. En a media de enfermedade é un 50%. Está moi ben calculado para cada enfermedade. Chamámoslle heredabilidade. Pero hai que pensar que sempre somos unha das dúas cousas, a mezcla das dúas cousas. Doutor, diante do brote da gripe A que está consumindo Europa, podemos estar diante dunha nova epidemia? Mira, estamos tendo, isto non é o meu campo para nada, pero teño unha muller intensivista e tamén teño moitos amigos. Si realmente estamos tendo un rebrote de moitos problemas virais, non únicamente gripe A. Temos repunte de COVID, de gripe A, de virus sincitial respiratorio, temos repunte de moitos virus. Pero quizá un poquinho máis que en outras épocas porque estuveron como parados. O COVID prácticamente cubriu todo ese espectro do ecosistema da saúde, non deixou medar os outros virus e agora rebrotan con un poquinho máis de forza. Pero bueno, non é a epidemia que houve de COVID, ni moito menos. Non foi ese momento tan tráxico para nada. É certo que están os hospitais un pouco como hai moitos momentos sempre nos invernos un pouco saturados e con un punto das urxencias e as unidades de cuidados intensivos están bastante saturadas, pero non é o que pasou, que non é unha pandemia como aconteceu ca COVID, ni moito menos, non ten nada que ver. Vostede foi reconocido a nivel internacional e ademais ten como 10 doutorados honoris causa. Que é a medicina xenómica, doutor?
Pois si teño a sorte de que me queren en moitas partes do mundo e que no meu grupo formouse xente de todas as partes e ese recoñecemento son sempre cariños que me dan polas universidades. A medicina xenómica é todo o que ten que ver cos genes que poda ser aplicado á medicina. Ten unha aplicación moi variada, pero prácticamente hoxendía é sinónimo que chamamos medicina persoalizada. É dicir, é o que temos que cando temos que mirar os genes para poder diagnosticar, pronosticar ou tratar as enfermedades, ou prevenir, ou previlas, ou predecilas, anticiparse a elas. Isto é o que é a medicina xenómica. É unha actividade que é moi emerxente, moi grande. Nos en Galicia temos a sorte de que fai moitos anos fixemos unha estrutura do sistema galego de saúde, do sistema público de saúde, que noso servicio de saúde chamase decidimos que non houbera un servicio de xenómica ou de xenética clínica en cada hospital, sino unha estrutura centralizada que dá cobertura a todo o sistema público de saúde galego. Atendemos ali a máis de 50.000 pacientes por ano. É dicir, isto que 50.000 galegos, un de cada 500 galegos máis ou menos, tense que facer xa hoxendía un análisis xenético ao ano, para diagnosticar moito de cancro é prácticamente hoxendía todo medicina xenómica. Son enfermedades raras, que son unha grande maioría enfermedades xenéticas, que son moitísimas, representan casi un 10% do total de enfermedade. É farmacoxenética, é dicir, moitos fármacos antes de dalos hoxendía hai que facerles un análisis xenético aos pacientes para saber como lle vai ben ese fármaco, se poden facer efectos adversos ou para asustar as dosis. Isto tamén é outra cousa que se fa. Tamén moito diagnóstico prenatal, que xente a partir dunha idade hai que facer un diagnóstico prenatal para ver se poden ter algún tipo de alteración ou feto e que les podan tomar decisións reproductivas. O futuro pasa moi próximo, creo que vamos a facer o primeiro piloto este ano, pasa por predecir xenéticamente o risco de enfermedade común, por exemplo, o cancro de mama. Isto vai cambiar completamente todos os programas de cribado, que hasta agora son nada máis que por idade. A partir de unha idade faixe unha mamografía, a partir de agora vai a ser primeiro un análisis genético e logo se verá máis cedo na vida e logo se verá se hai que facer ou non mamografías. Isto vai cambiar todo tamén totalmente. Isto é o que é medicina xenómica. Falaba, doutor, de enfermedades raras. O periódico uruguayo El País de este sábado, e de onte, aparece un artículo titulado Cuando el cerebro no da más, se queja. Fenómeno conocido como quejas cognitivas. ¿Qué quiere decir eso? Non sei, me terían que explicar, que non o entendo. Non o entendo. Isto tería que ler o artículo para entendelo. Claro. Non sei a que se refire, pero está fala de enfermedades raras ou de que? Non sei a que se refire. É certo que neste momento temos unha barbaridade de problemas de neurodesenvolvimento. O que autismo, fundamentalmente trastornos do espectro autista, que ten moita comorbilidade con discapacidade intelectual e outros problemas psiquiátricos e non psiquiátricos, repuntou moitísimo. Fai anos había un de cada 10.000, fai 10 anos, agora é un de cada en Estados Unidos de cada 350 recén nacidos. En Galicia contamos con un de cada 500 máis ou menos recén nacidos ten un problema de un trastorno do espectro autista. Este número aumentou moitísimo. E temos moitísimos problemas tamén cognitivos. O tema de discapacidade intelectual tamén aumentou moitísimo o diagnóstico. Penso que é debido a que hai máis diagnóstico, simplemente que se fai o diagnóstico, que antes non se facía. Isto debe ser a causa principal. Non sei se refire o artigo a isto, pero é certo que hoxe en día o que son problemas de neurodesenvolvimento é un problema importantísimo de saúde. Doutor Carracedo, a medicina xenómica permite tamén corrixir defectos xenéticos específicos. Isto sería algo moi importante para a clínica, verdade? Sí, absolutamente. Isto fai anos
participou un español, pero o premio Nobel deronlle a dúas mulleres, que son Doudna e Carpentier, que polo desenvolvemento dunha ferramenta que se chama CRISPR, que é unha edición xénica. É dicir, o xenoma é como un libro de instruccións, e moitas veces temos mutacións que significa cambiar unha letra do libro, que produce un problema cambiar esa letra porque a frase non se entende. Entonces, con esta técnica podes editalo, podes volver a cambiar a letra para unha letra que estea ben. Isto permite facer terapias xénicas de moitas enfermedades xenéticas. Hai moitísimas aprobadas. Por exemplo, os rapaces que tiñan atrofia muscular espinal, que non podían nin camiñar, que era unha mutación que lles afectaba, morrían aos 2 anos. Agora poden vivir, correr, porque cambiaselle a letra. Claro, son tratamentos carísimos, pero este é o tema. Como garantizar a equidade, que toda a xente que sufre estas cousas teña acceso a este tipo de medicamentos. Porque, claro, son medicamentos que hai que desenvolver para un grupo moi reducido de pacientes. Pero, bueno, hai que facelo, hai que buscar a maneira de que a xente poda beneficiarse destes tratamentos. En Galicia, por exemplo, ese tipo de enfermedades que teñen fármaco aprobado están cobertas. Non así en todas as comunidades autónomas de España, pero en Galicia o que teña un rapaz que teña, por exemplo, estas enfermedades, se hai unha terapia xénica aprobada, dáselle o tratamento. Pero bueno, o tema é intentar garantizar unha equidade. Pasa igual co diagnóstico xenético, que existe unha enorme diferencia entre o que acontece pois en Galicia está moi ben, en outras partes está menos ben. Como garantizar a equidade a todos estes diagnósticos e todos estes tratamentos. Este é unha cousa que a mí me preocupa moito. Sí, moi importante. Hai pouco foi presentado polas autoridades o proxecto Xenoma de Galicia, que botaría a andar este ano 2024. En que consiste o proxecto Xenoma de Galicia? Pois mira, vais a facer unha presentación máis oficial o día 20 algo deste mes de xaneiro. Este consiste en que vamos a analizar, hai moitos proxectos xenoma no mundo. O máis importante é o que se chama o UK Biobank, o proxecto xenoma inglés, que ten 500.000 personas que se fai análisis xenómicos e se colle tamén información clínica da súa vida para poder entender mellor as enfermedades e poder diagnosticarlos mellor. Aquí en Galicia vais a facer o xenoma de 400.000 galegos. Vais a dar aos que queran participar información, se queren saber, de se teñen cancro de mama e ovario hereditario, se teñen cancro colorectal hereditario e hipercolesterolemia familiar. Isto vais a dar como un programa de crítico, que queren saberlo. E poden anticiparse desa maneira a enfermedade. Pero fundamentalmente é un grandísimo reto de investigación, no que se van a facer investigar a causa das enfermedades, ese componente xenético que decía que era tan importante nas enfermedades, e vai a ser realmente un antes e despois na investigación biomédica galega, que nos vai poñer na primeira liña do mundo en este área, que son algunhas áreas deste mundo, estamos liderando o mundo, por exemplo, todo o que é xenética forense, pero este campo que é máis amplo, que ten máis consecuencias para a saúde e que necesita moito máis investimento, póñenos nunha situación de liderado e dunha oportunidade para todos os grupos de investigación galegos. E vai a repercutir moito na saúde futura dos galegos, porque os medicamentos que se desenvolvan van a ter unha eficacia máis grande seguro na nosa poboación. E tamén os test xenéticos de predicción de risco de enfermedades van a poder ser moito mellor feitos na nosa poboación, en Galicia, gracias a este macroproxecto que é enorme, pero que é unha oportunidade e un reto. Perfecto. Sí, é como facer un mapa xenético da poboación galega, verdade? Vostede coordina varios grupos de investigación na Universidade de Santiago. Cales son as actuais liñas de investigación de cara ao futuro? Por onde iría a cousa tamén? Pois mira,
O meu grupo é grande, moita parte do grupo o grupo para subsistir ten que gran parte do grupo fai traballo práctico. Por exemplo, na Fundación de Medicina Xenómica facemos todo o diagnóstico xenético de Galicia dentro da rede dos Sergas. Ali traballan unhas 70 persoas. Logo temos o Centro Nacional de Xenotipado tamén para dar servicios xenómicos. E logo temos tamén unha plataforma que é un EIRIC europeo para o desenvolvemento precoz de fármacos. Pero quero dicir que a grandísima parte do grupo, máis de 100 personas, traballan para dar diagnósticos ou para na vida práctica, para que nos dá o apoio tamén financiero para financiar a parte de investigación, que é a outra mitad do grupo. Mais ou menos o grupo verá 200 personas. Nesta parte de investigación temos varios grupos. Eu decidín fai tempo non ter un grupo grande xerarquizado, sino ter grupos pequenos e traballamos en xenética forense, que aí seguimos sendo líderes no mundo. Outra parte, temos 3 grupos de xenética do cancro, un de cancro de mama, outro de cancro colorectal e outro de epidemioloxía xenética do cancro. Temos 3 grupos de enfermedades psiquiátricas, particularmente estamos desenvolvendo moito que os trastornos psiquiátricos en idade infanto-juvenil, que nos preocupa moito. Temos un grupo de xenética de enfermedades cardiovasculares, que traballa fundamentalmente en morte súbita do orixe cardíaco, en arritmias, porque a xente morre de repente, e tamén ten moita actividade práctica. En fin, que temos así moitos grupos de xenética aplicada a distintas cousas, moi centrados en enfermedades neuropsiquiátricas e cancro. Doutor Carracedo, este programa de Sempre en Galicia escoítase tamén en Bos Aires e en todo Uruguai. Pregúntolle que lugar ocupa a ciencia e a medicina argentina e uruguaya dentro do traballo que están vostedes realizando en Galicia? Pois mira, temos relación sempre con moitos grupos de ali, particularmente tanto con grupos de Argentina como grupos de Uruguai. Por exemplo, nun grande proxecto que coordinei de xenética de COVID para entender por que algúns cales son os determinantes xenéticos de por que a xente o COVID vai moi mal, ten moita severidade, a xente vai sin nada. Participaron, polo menos que recordeu, 4 grupos de Argentina e un ou 2 grupos de Uruguai. Cal é o grado de desenvolvimento? Penso que perderon posición, que dame moita mágoa, pero fai 50-60 anos estaban moitísimo mellor situados no panorama mundial. Realmente ten xente moi boa, pero pásalle como nos pasaba antes a nós, que tiñamos que sair fora para poder facer as cousas, non? Claro. E os grupos son normalmente máis pequenos, máis atomizados e con menos desenvolvimento. Moi bons, pero faltalles claramente recursos e tamaño de grupo. Pero bueno, o que teñen é boísima xente, claro, que hai que darles unha oportunidade. Nós temos sempre no noso grupo xente de por ali, que igual que nós en algún momento tivemos que marchar para ali, eles teñen de retorno, nós temos de retorno a fortuna de telos, que nos dan moitísimo. É como se houbera unha volta, igual que nos marchamos no seu momento, pois agora veñen xente extraordinariamente formada a traballar con nos outros grupos europeos ou americanos. E de feito hai moita competencia entre Estados Unidos e América por captar xente de ali, non? Pero penso que para mí sempre son moi benvidos e sempre que eso xente moi ben formada. Pero é certo que a ciencia ali estáse descapitalizando, dame moita mágoa. Porque nelo vai a riqueza dos povos. E si que tiñan que investir moito máis os gobernos de Uruguai e de Argentina en ciencia outra vez. Vostede ten familia por América, doutor? Teño, pero non de onde son eu, que de Santa Comba. Por que? De Santa Comba de Xallas, que eu de Santa Comba de Ourense. A migración foi fundamentalmente, houve unha migración a Uruguai, pero a migración máis parte foi a Río de Janeiro, foi a Brasil. Entonces teño moita familia en Brasil. Non creo que existe unha familia galega que non teña
xente na emigración ou fora. A emigración de Santa Comba foi masivamente a Río de Xaneiro. Donde pasou as Navidades, doutor? Donde pasou as Navidades? Aquí en Louro. En Louro, os días que pude, Louro está na costa ao norte de Muros, entre Muros e Fisterra, un lugar preciosísimo, e aquí gustame moito, ainda que inverno, eu bañámonos igual, eu gustame pescar, e eu aquí, temos unha casa de familia en Santa Comba, pero outra en Louro, entón reunímonos todos os irmáns, toda a familia, é moi bonito. Claro. A verdade é que aquí en Louro é un paraíso realmente para mí. Doutor Carracedo, moitísimas gracias por estes minutos que nos prestou a Sempre en Galicia, minutos moi importantes para a ciencia e tamén para o mundo da migración. Moitísimas gracias e agradecemoslle moito este contacto con nós, Bueno, pues todo canto queiran. Para mí, sodes tamén en Galicia, quero decir que é unha parte nosa. Para min é tan bonito ademais que podades seguir estando ali facendo unha cousa en galego, que increíble, para min é precioso e bonito que podades manter ali a nosa cultura. Eu xa vos digo, todo o que queirades da miña parte, aquí me tedes para o que precisedes ou para informacións que queirades. Para min un placer sempre grandísimo e agradecido ademais polo que estades facendo pola cultura galega por alá. Moitísimas gracias, doutor. Moitísimas gracias. Que pase moi bo día, Igual para vos, que teñades un día maravilloso de verán. En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de La Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival. Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Bueno, vamos cas novas de Galicia despois desta estupenda entrevista que tuvemos co doutor Anxo Carracedo. Ana, aquí temos unha nota que di Andares sonoros para descubrir os Ancares. 6 viaxes sonoras interpretadas por outros tantos actores e actrices compoñen a serie Os Andares, que pretende acompañar percorridos polos concellos da comarca de Os Ancares. Nestas grabacións de 45 minutos de duración, dispoñibles na páxina web osandares.com, participan os concellos implicados, a Deputación Provincial de Lugo e a Xunta de Galicia. O discurso dos actores altérnase con intervencións en primeira persoa dos veciños e veciñas que viven no territorio. Cada capítulo ofrece anacos de historia e arquitectura das diferentes localizacións, recollendo ademais as lembranzas e emocións das persoas que habitan e habitaron estes concellos, compilando tamén a súa tradición oral, músicas e acervo cultural. Bueno, chega o ensino a campaña de normalización. Aquí tamén se fala. Centros de ensino de todo o país fan parte da campaña de normalización lingüística Aquí tamén se fala, unha proposta que fai do alumnado axentes a prol da nosa lingua. Botou a andar no IES Rafael Dieste da Coruña e desde a súa presentación no pasado mes de decembro conseguiu unha espectacular adhesión que chegou aos 150 centros participantes. A campaña distribúe cartéis co seu lema en comercios e locais abertos á atención ao público e coloca nas redes sociais imaxes de cada un destes establecementos co cartel. A previsión do proxecto é chegar a distribuir ata 10.000 destes cartéis no comezo deste 2024. A ver o que pasa, porque o Estado
ve en risco a acollida tradicional xacobea. A acollida tradicional xacobea é un sistema fraterno de hospitalidade e albergue do peregrino a Santiago, caracterizado pola austeridade e a preservación do carácter espiritual e trascendente da peregrinación, no que os servizos se ofrecen de maneira desinteresada e sen ánimo de lucro mediante o traballo voluntario dos hospitaleros, por regra xeral tamén peregrinos, e a creación dun ambiente acolledor. Patrimonio alerta que a perda dos valores xacobeos xunto co auxe do turismo afastado dos principios da peregrinación están a provocar o peche de albergues tradicionais de peregrinos. Bueno, isto non o entendo, pero vaimo explicar, Ana. As acrobacias aéreas do Circo do Soleil triunfan en Santiago con ovo. Como que non coñeces, Non pero non coñeces o circo sí. Pois as acrobacias que fan o Circo do Soleil están agora en Santiago e o espectáculo ten título, ten un nome. Neste caso o nome é Ovo. Bueno, pois a ver. As acrobacias e danzas aéreas, os saltos mortais e o manexo de até 4 diábolos á vez foron os trucos máis aplaudidos e vitoriados no multiusos Fontes do Sar en Santiago de Compostela, onde o Cirque du Soleil, ou Circo do Sol, como sería a traducción, claro, realizou o primeiro pase do seu espectáculo Ovo. Agora entendín. Unha inocente e divertida historia de amor entre unha xoaniña e unha mosca azul. Que che parece? Ese é o tema deste espectáculo deste ano. Ti sabes que van cambiando de espectáculo nas diferentes xiras nos distintos anos. A música en directo puxo o broche de ouro a este relato desenfadado que a compañía canadiense representou durante 100 minutos ante miles de persoas na pista onde disputa os seus partidos o Obradoiro. Este elegante espectáculo é un popurrí de cores e artes circenses que ten un ovo cunha clara inspiración brasileira como elemento central. Vostedes escoitou moitas veces esta canción, a que sí? Cántanolo a roda. A raíz do toxo verde, a raíz do toxo verde, moi mala de arrincare. Os amoriños primeiros son moi malos de olvidare. Os amoriños primeiros son moi malos de olvidare. Ai la la la, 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 ai la. Sei dun niño de un carrito, sei dun niño dun carrito na cabeza dun repolo. Deron as mozas con él, levaron cañoto e todo. Deron as mozas con él, levaron cañoto e todo. Ai la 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 la, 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 ai la. Unha vella dixo a outra, unha vella dixo a outra polo Buda toda porta. Ti goberna tua vida, que a miña nada te importa. Ti goberna tua vida, que a miña nada te importa. Ai la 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 la, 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 ai la. A miña muller morreume enterreina no palleiro. Deixelle un brazo de fora, pra que tocar o pandeiro. Deixelle un brazo de fora, pra que tocar o pandeiro. Ai la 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 la, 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 ai la. Miña nai é mai da túa, miña nai é mai da túa, queda no río berrando. Por culpa dunha galiña que ten amores co galo. Por culpa
dunha gariña que ten amores co galo. Ai la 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 la, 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 ai la. Nena que vende las peras, nena que vende las peras, cantas che mandaron dare. Para ti, meu queridinho, para ti, meu queridinho, non me mandaron contare. Para ti, meu queridinho, para ti, meu queridinho, non me mandaron contare. Ai la la la, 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 ai la. Esta noite vai la outra, esta noite vai la outra e vai la outra pasada. Valei unha pereira que nunca fora balada. Valei unha pereira que nunca fora balada. Ai la la la, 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 ai la. Bueno, gustoulle, sáquese esta canción. Non se imaginan como a cantaba Ana aquí. E hasta o operador Óscar bailaba esta canción. Bonita canción, verdad? Bueno, vamos a poñernos un pouco serios porque, amigos, o 18 de febreiro temos que ir ás furnas, non, Ana? Sí, celebraránse as eleccións ao Parlamento de Galicia. Poderán participar as persoas con nacionalidade española que consten como residentes na demarcación consular e figuren inscritas aos efectos electorais no Censo de Españoles Residentes Ausentes, o CERA. Para saber se están ou non no padrón para poder votar, mañá é o último día para consultar o padrón. Mañá 8 de xaneiro poden ir ao consulado sen cita previa a consultar o padrón entre as 9 da mañán e a 1:30 da tarde. Entre as 9 e as 13:30 poden consultar, mañá é o último día. Logo, pois, recibirán a documentación correspondente. Recordamos que xa non é necesario pedir os documentos para votar, que xa recibirán as papeletas sen pedilas. Acabouse aquilo do voto rogado. Exactamente, non hai máis voto rogado, así que recibirán as papeletas nos días seguintes e o voto poderá facerse por distintas vías. Pode facerse a través do correo postal, non máis alá do 13 de febreiro, e tamén poden depositar o voto entre o 10 e o 15 de febreiro, pero xa o iremos dicindo máis adiante, directamente no consulado. Hai unha cousa que quero aclarar, Ana, como fago todas as veces que temos que votar. Non entreguen o voto a nadie. Porque moitas veces aparecen por aquí xente que vai casa por casa intentando buscar o voto. Usted vote, levo o correo e voto, se non levo o consulado e todo eso acabado. Bueno, que pasa co patronato? Bueno, recordade, o patronato está pechado por las tradicionais vacacións do mes de xaneiro ata o día luns 29. O día luns 29 xa abrirá as portas novamente, aínda que os cursos e todas as actividades máis rutinarias comezan no mes de marzo, pero en xaneiro temos a primeira actividade do ano moi importante, como é o Día de Castelao, e por iso as portas ábrense o día luns 29. E de aí máis xa todo seguido, non? De ali xa distintas cousas, o máis forte, digamos, en cantidade de actividades a partir do mes de marzo. Pero xa a primeira actividade, entón, idevos preparando, porque todos temos que estar ali pola importancia do que significa este día, o Día de Castelao, já será a primeira actividade. De maneira que o 29, luns 29, ábrense as portas novamente do patronato e xa está a prepararse o Día de Castelao, por suposto, para este gran reencontro logo das vacacións. Óscar, vamos a tanda. Unha música primeiro. Ando a pedirlle a vida luz, beleza,
delicadeza xentil, unha canción. A virxinal tempestade da paixón, o dereito á dignidade e a enteireza. Ando a pedirlle a vida, luz, beleza, delicadeza xentil, unha canción. A virxinal tempestade da paixón, o dereito á dignidade e a enteireza. Pídolle, amiga, que a flor do corazón se peche sempre o odio e a vileza, e que se abra o amor, a sinxeleza, ao latexar sincero da emoción. Cando sinta chegar o meu remate, agardarei serenamente o propio fin, recebendo a lanzada que me mate. Pois co decorrer dos anos aprendi como podo vencer neste combate, amando a vida e que ela me ame a mí, amando a vida e que ela me ame a mí. Ando a pedirlle a vida, luz, beleza, delicadeza xentil, unha canción. A virxinal tempestade da paixón, o dereito á dignidade e a enteireza. Pídolle, amiga, que a flor do corazón se peche sempre o odio e a vileza, e que se abra o amor, a sinxeleza, ao latexar sincero da emoción. Cando sinta chegar o meu remate, agardarei serenamente o propio fin, recebendo a lanzada que me mate. Pois co decorrer dos anos aprendi como podo vencer neste combate, amando a vida e que ela me ame a mí, amando a vida e que ela me ame a mí, amando a vida e que ela me ame a mí. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561, esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga.
Suscribite y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, e como non podía ser de outra maneira, hoxe temos que falar das últimas festas destes días, verdad? Aquí no noso curruncho. E o vindeiro domingo falaremos do mellor do ano. Do mellor do ano. Das mellores cousas do ano 2023. Pero agora imos falar das festas que acaban de rematar. Aí está, pois vamos a falar das cousas de Noiteboa, Ano Novo e Reixes, verdad? A ver como empezamos. Uns días antes de fin de ano, o 28 de decembro, é o Día dos Santos Inocentes, chamado así en lembranza da matanza que ordenou Herodes cando tentaba acabar con Neno Xesús. Ademais das coñecidas bromas que se fan neste día, imos comentar un costume que non se coñece tanto, e que é a festa dos bispos, ou festa dos bispiños, porque se trata de nenos, entón é a festa dos bispiños, que se celebraba en Lugo polo menos ata o século XVII. Tratábase dunha parodia de ceremonia dos bispos. Sí, era un neno que se vestía como un bispo e facía a parodia. Aínda que non tiña ningunha intención irrespetuosa ou irreverente, senón máis ben celebraba a inocencia dos nenos, foi prohibida polo obispado en 1669, quizáis pola similitude que tiña coas parodias do Entroido. Bueno, logo chega a Noite Vella, non? A Noite Vella son moitos os costumes e tradicións que se fan neste día, o último día do ano. Algúns son propios de Galicia e outros realízanse en distintas partes do mundo. Tamén adoitan relatarse historias relativas a esta data. Aquí no Uruguai, o programa radial En Perspectiva levou adiante un certame de contos do que tomamos un para compartir cos nosos ointes. Leva o título de Ilusións e di así. A avoa Ana preparou as 12 uvas para a medianoite, pedindo saúde e paz. A tía Xulia saiu coa maleta dar unha volta a Mazá para ver se este ano por fin se lle cumpre o desexo de viaxar. A curmá Tareixa amosou a súa braga roxa para atopar o amor, aclarou. A súa nai díxolle que mellor houvese posto unha amarela, a da abundancia, e tirou do encaixe dourado por fora do pantalón. A veciña guindou un cubo de agua cara á rúa. Outra muller tirou azucre cara arriba. Alguén canta. Axenlloado a carón da árbore de Nadal, Lucas debuxa a seu pai. Cando remata, colgouno na porta da casa. E mirando cara ao ceo, aínda apagado, animouse a dicir case nun marmurio: para que este ano volva papá. Que bonito, verdad? Pero que pasa en Galicia? En Galicia é ben coñecido o costume de facer bromas neste día e tamén é tradición non traballar o día de Noite Vella, porque as cousas que se fan saen mal. E quizáis a tradición máis coñecida é a de comer as 12 uvas, unha por cada mes do ano, ao compás das badaladas das campás, para que a sorte nos acompañe no ano que comeza. Ana María Álvarez Cortiza, de Barro, en Pontevedra, contanos o seguinte. Miña avoa paterna, María do Coveso, cando se estaba na lareira, cando chegaban as 12 da noite, collía os tizóns do lume e deixábaos na ventá. Despois, polo ano adiante, cando tronaba, poñíaos no lume para que non fixera mal. Deste xeito, según os lugares, van variando os costumes do último día do ano, pero todos buscan perfección, sorte e boas cousas para o ano novo. Logo iníciase o novo ano. Este día é un feito tradicional de Galicia o ir polas portas cantando os manueis ou xaneiras de casa en casa e pedindo a cambio o aguinaldo. Este aguinaldo consiste en 12 lambetadas, chourizos e viño, para logo festexan todos xuntos con todo o recollido. Déame o aguinaldo anque sexa pouco, un touciño enteiro e a mitad do outro. Levántese, señora, do seu sentadeiro, vai ao touciño e fágalle un cambeiro. Finalmente, Ana, chega o día de Reixes e as cabalgatas con Melchor, Gaspar e Baltasar percorrendo as rúas con moreas de caramelos para os nenos. Xa pola noite, con moita ilusión, agardan os pequenos os agasallos que os reis lle deixarán na casa. Así non lo canta os Cempés. Lejos venimos los que aquí llegamos, Señor.
Amigos, bueno, acabouse o noso horario, foi todo por hoxe, esperamos volver o vindeiro domingo aquí ás 9 da mañán en Sempre en Galicia. Ata o próximo domingo. Eso es, hasta o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.